Boa tarde a todos e todas. É mércores 11 de xullo cando nos dispomos a gravar o episodio 23, o último desta primeira tempada de Facemos Historia, unha viaxe polo tempo desde Galiza e en galego. E queríamos despedirnos ata setembro, ata o inicio da nova tempada, cun episodio especial. Hoxe non imos viaxar polo tempo, imos viaxar polo mundo dos podcast. O verán é un momento ideal para escoitar podcast. Bueno, en realidade sempre o é. Dívolo aquí un gran escoitador de podcast. Non precisamos nada máis que un móvil e uns auriculares, que todos teredes. E un pouco de tempo. Que non tes tempo? Todos temos tempo. Neses desplazamentos ao traballo, á escola, aos recados que tes que facer, no coche, pola rúa, no autobús, ou na casa limpando a loza, barrendo ou pasando o ferro, como ben fai Diego Boquete, autor do podcast Sono Solar, do que xa nos tarda un novo programa. Calquera tarefa que teñamos que facer, se non precisa dunha atención plena, e máis a consideramos moi ingrata, mellora sustancialmente se escoitamos podcast. Pois hoxe non sei se me meterei, como di o refrán, en camisas de 11 varas, mais vou adentrarme noutro mundo que é coñecido como metapodcasting. E de que vai isto? De falar de outros podcasts. Non é outra cousa que abrir un pouco máis o abano do obxectivo co que naceu este programa, este podcast. O obxectivo de divulgar a historia. Xa creando contido, que é o que intentamos facer nestes primeiros 22 capítulos, dos que a calidade sodes vos que entedes que xulgala, mas que intentamos facer con todo o cariño e todo o esforzo posible. Mais no obxectivo de divulgar a historia, atopámonos que hai xente que o fai moi ben. Hai un grande interese pola historia no mundo dos podcasts, hai moitos podcasts moi variados e, sobre todo, hai público. Pois así nace este episodio 23 que titulamos Guía para non perderse, Historia e Podcast. Facemos Historia. Un percorrido sonoro a través do tempo. Un podcast para quen gostan da historia. Unha viaxe no tempo desde Galiza e en galego. Atención, é unha opinión persoal. Repito, unha opinión persoal. Todos os podcasts dos que imos falar hoxe son vos. E son vos non pola miña valoración, sino porque a xente os escoita. Persoas como a min e como a ti, e que fan que os coloquen entre os 100 máis escoitados de iTunes en España. Unha das razóns para facer este episodio é que se hoxe me pusese a escoitar podcast, a min que me gusta a historia e me gustan os podcasts, sí que me gustaría que me desen unha recomendación sobre o tipo de podcast que se están a escoitar. E por outra banda, a min venme moi ben escoitar estes podcasts porque o primeiro é aprender do que fan os outros, ver o que lle gusta a xente, o que funciona, en resumo, o que ten público. Pois nada, comezamos. Dentro de 3 semanas, yo estaré recogiendo mis cosechas. Imaginad dónde querréis estar. Y se hará realidad. Manteneos firmes. No os separéis de mí. Si os veis cabalgando solos, por verdes prados, el rostro bañado por el sol, que no os cause temor. Estaréis en el Elíseo y ya habréis muerto. Hermanos, lo que hacemos en la vida tiene su eco en la eternidad. Bienvenidos a Antena Historia. Antes de nada, unha aclaración. Cando planificamos o programa, pensamos en falar dos podcasts de historia que estaban no top 100 de iTunes España. Pero claro,
Isto nos levou bastante tempo, porque non falamos de oídas. Falamos deles despois de escoitalos, e escoitalos leva o seu tempiño. E resulta que esta semana pois se modificou o top 100. Houve algúns que se caeron da listaxe e outros fixeron a súa entrada. A razón? O número de descargas? O algoritmo ese de Apple? Pois non o sei. Comezamos con un que se chama Antena Historia. Como din eles mesmos na web que serve de apoio ao podcast, este proxecto está destinado a divulgar os temas menos coñecidos da historia. Poñamos, por exemplo, o episodio 13, a batalla dos campos cataláunicos. Soavos? Bueno, se vos falo dos unos, seguro que vos soa máis. Bueno, pois é un proxecto levado a cabo por licenciados e doutores de historia, e iso nótase. Gostan da historia militar, en realidade están vinculados a unha editorial centrada en historia militar, e nos capítulos observamos unha sucesión cronolóxica nos temas abordados. Ainda que está estruturado cun esquema de faladoiro, de diálogo, na miña opinión, abruman ás veces coa profusión de datas e datos que fai bastante difícil de seguir os episodios. Iso sí, na súa web contan con abundante material de apoio, mapas e bibliografía. Queres dominar un tema a nivel universitario? Está moi ben a Antena Historia. Moi fieis a súa cita semanal, a duración é bastante longa. Temos episodios os máis curtos de un pouco máis de unha hora, pero hai abondosos episodios de 2 e 3 horas de duración. Unha última observación. No episodio titulado La Reconquista, Reino de Taifas, despois de 2 horas dun profuso análise sobre os diferentes reinos de Taifas en que se convertiu o califato pleno medieval, xa a tema de epílogo do episodio falaron sobre algo que deberon entender relacionado con isto das taifas. Sabedes o que? Sobre o tema do nacionalismo actual. E realmente sorprende, despois da precisión do vocabulario do tema, os termos que utilizaron para referirse aos movementos e sensibilidades nacionais na España do século XXI. De provincialismo cara arriba, e non o provincialismo do século XIX. Bienvenidos a la Tertulia de la Historia, un podcast de la ACT Fernando III el Santo, gestionado por el equipo de Wanderer 75. La Tertulia de la Historia responde moi ben ao seu nome. É un verdadeiro faladoiro, un auténtico faladoiro, arredor dun tema central ao que dedican o episodio, por exemplo, o Cid, o Camiño de Santiago, o A Paixón de Cristo, o Fernando III o Santo, que é o que dedicaron os últimos episodios, pois a partir deste tema central ten diferentes seccións onde falan dunha personaxe excepcional, dun lugar para visitar relacionado co episodio tratado, ou libros na sección La Biblioteca de Alejandría. Teñen un de misterios e enigmas históricos onde mesturan pedazos de películas e de música de época. Cunha periodicidade mensual e unha duración por episodio que pode superar as 4 horas, na página web latertuliadelahistoria.com aparece moi detallado o esquema guía de cada episodio. A miña opinión, 2 detalles e que non son exclusivos deste podcast. Existe unha entrega, casi unha entrega fervorosa, casi é unha xeografía a personaxe a que se dedica o episodio. Aquí témolo claramente con Fernando III o Santo. Bueno, non é esa que non digamos que
ten claros e escuros esta figura. É o millor, o máis importante na historia de España, prácticamente na historia medieval de España. Escoitade o episodio. Hai un evidente nacionalismo, aínda que non se expoña totalmente, pero hai un evidente nacionalismo español nisto de resaltar as figuras vistas desde a perspectiva actual, eses reis que serviron para dar un paso na construción de España e, sobre todo, eses reis que foron unificando e conquistando territorios novos ata chegar á realidade do que hoxe é o Estado español. Sobre o episodio da Paixón de Cristo, parten dunha perspectiva difícil de manter do punto simplemente histórico. Xesús é o Mesías e é o Fillo de Deus, e a partir de aí construímos o relato da Paixón. Outro detalle é a bibliografía utilizada. Nun episodio que falan sobre os templarios, fan referencia á obra de Ricardo de la Cierva, que me extraña, mais que descoñezo a súa calidade porque non a lín, así que tampouco vou entrar a valorar. Mais no episodio sobre a Paixón de Cristo, para referirse á historia da Paixón, a visión histórica, remítense unha obra do cardenal Gomá. Xa nos vale porque Gomá xogou un papel fundamental no golpe de Estado de Franco á Segunda República, dándolle un sustento activo e ideolóxico. Non só por iso, polas súas circunstancias vitais, sino porque os estudos históricos sobre a figura de Xesús e os tempos de Xesús mudaron moito dende os anos 30 do século XX ata a actualidade. Aquí comienza Ruta por la Historia. Buenas tardes, bienvenidos a un nuevo programa de Ruta por la Historia, a través de Transporte News Radio. No posto 96 está Ruta por la Historia. Bueno, como di na presentación, forman parte dunha cadea de radio de transporte intermodal, Transportes News Radio, que podes atopar en transportesnewsradio.com. Quixemos quitar da nosa análise os programas de historia relacionados, vinculados á radio tradicional, pero bueno, isto de Transportes News Radio moi por vía tradicional non vai. Como vedes na entrada, eu creo a música de Indiana Jones xa nos dá un pouco o ton do programa, ademais de amostrarnos un pouco os gustos do presentador. Intentan amosar a historia dende un punto de vista ameno, divertido e épico. No esquema dos episodios alternan os momentos de diálogo cos momentos de narración, presentando recomendacións literarias e de películas que teñen que ver co tema do episodio, ademais da efeméride do día no que se produce a grabación. Se atendemos aos temas, vemos que existe unha grande variedade temporal, aínda que dominan as biografías. Rafael Santiago, Akenatón, Augusto, Luis de Córdoba. A duración dos episodios son moi variados, van dende os 77 minutos ata os 159, aínda que o normal son que duren sobre 2 horas. Tamén son moi fiéis a súa cita e a súa periodicidade é semanal. Nun dos últimos episodios, o 33 da terceira tempada, podedes viaxar con eles ata Galiza a descubrir a figura de María Pita e do ataque de Drake a Vigo e a Cangas. Na miña opinión, entretido. Agora, tamén pecan un pouco deste tema da españolidade e nacionalidade encuberta. Teimas miñas? Bueno, pois escoitade aí a reflexión sobre utilizar o termo arma invencible para referirse aos navíos de Filipe II, do reinado de Filipe II, ou esa teima de comparar as fazañas e desfeitas de Drake aos dos mariños españois. E se tedes tempo, escoitade o episodio 18 da terceira temporada de xaneiro deste ano sobre os últimos de Filipinas. Veredes un pouco de indignación sobre a película dese nome que pon en cuestión o que eles entenden o bo nome do exército español para ese acontecimento e para outros.
Rubia, altiva, de ojos claros, risueña, temperamental, amante apasionada de su esposo, constante y muy celosa. Austera en sus costumbres, gustaba en cambio de las grandes pompas en las ocasiones señaladas. Era coqueta. Fue famosa su pasión por las telas... En o posto 77, Memorias de un tambor. Memorias de un tambor é un podcast construído a xeito de monólogo e que ten como obxectivo divulgar temas da historia de España e loitar contra a desinformación que entenden que existen sobre ela. Sendo un monólogo que podería parecer aburrido, a min, en troca, pareceme extremadamente didáctico. E os temas son monográficos, pois, por exemplo, no episodio 49 sobre unha ruta comercial chamado Galeón de Manila, ou no episodio 50 unha etapa, a Primeira República, ou no 51 unha personaxe, Isabel I de Castela. E como desenvolve? Pois primeiro presenta os datos e as datas fundamentais para o tema tratado, despois o insire dentro do seu período histórico, centrando nos antecedentes e nas consecuencias, para pararse finalmente nos conceptos importantes do tratado. A duración dos episodios é sempre superior a 2 horas, chegando mesmo ás 4 horas. Co didáctico que semella, mágoa da falta de notas no podcast para cada episodio. A miña opinión, xa dixen que era un podcast de historia de España e o que intentaba era traer os acontecementos relevantes da historia española e dos seus persoeiros. Se tedes tempo e gañas, escoitade o episodio 29, unha historia de Cataluña. Eu aínda non o fixen e non creo que me apeteza moito. Son 4 horas e 40 minutos contra a malversación de historia, me imagino que da historia nacionalista catalá. Bueno, cando fagan o episodio sobre as malversacións da historia de España, seguramente buscarei o tempo para comparalos. Comienza Ágora, una travesía a lo largo de nuestra historia, un viaje a nuestro pasado. Dirige y presenta David Benito. Muy buenas noches y bienvenidos a Ágora, la cita de Capital Radio con la historia. Inmersos ya en el verano, pero con mucho calor desde buena parte de la primavera, celebramos una nueva asamblea cargada de historia y de sabios. Como siempre, antes de comenzar, quería hacer una mención especial... Ágora Historia ocupa o posto 34 de iTunes España. É o podcast que responde máis a un concepto de radio tradicional. Parece un programa enlatado de cadea de radio metido como podcast. Ten un esquema onde as seccións buscan entrevistar a alguén a partir dun tema. Vemos presentacións de libros, como un sobre terror e terrorismo, outro sobre unha historia de España, ata absurdo. Depois tamén vemos noticias relacionadas co patrimonio da humanidade, coa arqueoloxía, con temas de internet. Mestúrase o promocional co meramente histórico. Mais de un xeito moi ameno. Tamén ten seccións fixas, como unha senda de exposicións e actualidade do mercado de libros de historia en España, así como as efemérides da semana na que se publica cada episodio. E no posto 18, Histocast. Esto es Histocast, no es Esparta, pero casi. No es la Meca, no es Oxford, no es Acaba, no es Medina, no es Damasco y tampoco es Derá. Pero de todos esos sitios vamos a hablar porque vamos a hablar de... Un podcast de historia entre os 20 máis escoitados en España. Bueno, pois Histocast realmente parece unha reunión de amigos, é moi distendido, un verdadeiro faladoiro. Parece, semella que pasen un bo rato achegando procesos históricos e a actualidade sociopolítica a través deste podcast.
Se repasades a lista dos seus episodios, veredes, aparte de que a duración sempre máis de 3 horas, pois veredes ese gusto, ese afán, ese interese pola historia militar. Por exemplo, cunha personaxe, Lawrence de Arabia, ao que lle dedican un dos últimos episodios, pois fan moitísimo fincapé e ten moito interés pola vertente militar desta persoa. A miña opinión, eu non son un amante da historia militar, pero hai que recoñecer que esta xente ten o seu mérito porque escoito moitísimo, a xente ten unha gran cantidade de descargas, así que, aleluya, a mí isto das batallitas, a verdad, nunca me gustaron, mesmo en películas, tampouco es que me apasione, non é a parte da historia que máis me emocione, pero ten os seus fiéis seguidores. Para quen vos guste esta temática, non o dubidedes, este é o voso programa. Quero facer unha mención especial ao episodio 132, titulado Imperofobia e leyenda negra. En realidade é unha entrevista a Faladoiro coa autora dun libro que leva este mesmo nome, María Elvira Roca Barea. É un diálogo en profundidade, case 4 horas, onde esta historiadora presenta uns posicionamentos que poderíamos dicir que son moi controvertidos e mesmo moi discutibles. Fai unha defensa pechada do Imperio dos Austrias, na monarquía hispánica dos séculos XVI e XVII. Ten unha postura aí un pouco virulenta fronte aos que entenden que houve unha explotación por parte do Imperio Español de América, poñendo na figura de Bartolomé das Casas. Chega a dicir que non ten ningún coñecemento de América e que foi utilizado polos holandeses as súas declaracións en anos posteriores. Moi moderado a súa postura non é, di de Bartolomé das Casas, que di disparates sin ton ni son, sobre todo nas cifras dos mortos. Son as súas opinións. Critica tamén o papel da Ilustración francesa no século XVIII, critica tamén os posibles avances que poden supor a presencia dos Borbóns en España fronte á monarquía de Idade Moderna, e despois tamén se pasa por alto todo o tema do racismo da Bélxica de Leopoldo II. Que me chama un pouco a atención sobre os presentadores do podcast? Que ni un atisbo mínimo de crítica, ni máis de debate, sino un asentimento a todo, debe ser porque si así o pensan igual, a todo o que presentaba esta historiadora, que, como vos digo, se chama María Elvira Roca Barea. Facemos historia. Unha viaxe no tempo. Mas non son estes os únicos programas de historia que están no top 100 de iTunes España esta semana. Hai outros que non incluín. Uns por formar parte de radios convencionais como a SER, o programa Ser Historia, que en realidade non deixa máis de ser que enlatar o contido que se bota na radio tradicional e colgalo a través de podcast en iTunes. Outro, La Rosa de los Vientos, que chega a ser, moitos anos despois da morte do seu creador, Juan Luis Cebrián, o máis escoitado con temática de historia en iTunes, ocupando a 10ª posición. E deixei sin escoitar un que entrou esta semana no top 100, no posto 87, Historias de la Historia, de Viva Radio, porque tiña que pôr unha data límite para deixar de escoitar podcast de historia, porque senón sería imposible que publicase algún día este último episodio da temporada. Outro que tampouco escoitei foi La Escóbula de la Brújula, non por nada que ten moitos éxito e moitos seguidores, sino porque a min todos estes podcasts que mesturan historia con temas de misterio sobrenatural, a verdade non te me chistan moito. E o último, xa que deixei de escoitar porque masoquista non son por agora, é o que ocupa o posto 86, Una hora con la historia, de Don Pío Moa e Don Quico Méndez Monasterio. Pa quen lle guste, aí o ten. E cal non está, e que a mí me gusta moito e que recomendaría? La Contrahistoria. Un programa presentado y dirigido por Fernando Díaz Villanueva. A mediados del siglo II a.C., es decir, en torno al año 150... La Contrahistoria, de Fernando Díaz Villanueva. Son episodios curtos para o que se ve do panorama do podcast histórico en España,
30, 40, como moito 50 minutos, onde en cada episodio pois fai un análisis dun tema concreto, moi ben fundamentado. La rebelión de Viriato, la revolución de febrero, los moriscos, el gran terremoto de Lisboa. E por que non o atopamos? Posiblemente porque dende o 13 de abril Fernando non publica un novo episodio. É unha mágoa. Animámolo para que nos siga deleitando coas súas narracións e cos seus coñecementos. A todos os que chegastes hasta aquí, que aturastes hasta este minuto deste podcast, deste episodio, e que chegastes hasta o episodio 23, pois nada, darvos as grazas e emprazarvos de novo a que pasedes un bo verán, que descansedes moito, que escoitedes podcast de historia e que nos reencontremos alá por setembro. Se gostas da historia, se pasaches un bo rato ouvindo este episodio, lembra que podes nos seguir a escoitar a través das nosas contas en Spreaker, iVoox ou ben en iTunes, na conta de Facemos Historia. Podes visitar o noso blog, facemoshistoria.wordpress.com, onde atoparás as referencias deste episodio. Non dubidedes en vos suscribir ao noso podcast en calquera das plataformas indicadas ou a través da nosa canle de YouTube. Non te perdas a nosa cita semanal e, como non, se queres contactar con nós para calquera tipo de consulta ou suxestión, podes facelo a través do noso correo electrónico facemoshistoria@gmail.com ou da nosa conta en Twitter @facemoshistoria. Agradecendo a vosa atención, despedímonos até o próximo episodio.